Ana Méndez visitou hoxe a sede de Aspanas en Ourense para coñecer as súas instalacións e a labor que se desenvolve nelas. Bueno, creemos que, sobre todo o tema de servicios sociais é algo que a Xunta de Galicia fai moi ben, o que adica moitísimos esforzos. Aspanas é unha das asociacións máis importantes que fan un traballo realmente fundamental. Estamos a falar de que hai ao redor de 120 usuarios que están aquí, rapaces de 21 anos para arriba, e se non tiveran este espazo sería moi complicado seguramente para as familias atendelos. Para nós é moi importante este tipo de visitas porque visualizan o que é o mundo da discapacidade intelectual, neste caso dos nosos familiares, porque son a quen representamos. Repito, agradecerlle unha vez máis a súa visita. O obxectivo da visita dará a coñecer a xente o compromiso da Xunta de Galicia ante o abandono do Goberno municipal aos servizos sociais.